Desde o ano 19 levamos empregando dispositivos de detección de frecuencia, que este ano parece que está resultando unha gran novidade, pero para nós é algo normal. Alégrome moito de que outros distritos tamén se sumen a esta necesidade hoxe en día para garantir a igualdade de oportunidades. E o que quero destacar, unha das cousas que quero destacar é que a CIUGA non é só unha estrutura administrativa, senón un esforzo colaborativo das 3 universidades públicas galegas, cousa que noutros territorios non é así, e a Consellería. Polo visto, á vista de informacións recentes, o que quero dicir é que a CIUGA debe seguir liderando este proceso, porque permitirnos agora perder unha institución como a CIUGA significaría desperdiciar un instrumento institucionalmente eficaz e moi potente. E agora vou falar de datos de demografía, que levo tamén falando bastante estes anos. Hoxe en día, estes 3 días, estánse examinando en Galicia os nenos que naceron hai 18 anos. Foi un pico de natalidade e por iso temos alrededor de 450, 500 persoas máis examinándose. Pero a partir de agora, e nos vindeiros 18 anos, hai un descenso na natalidade de 612 persoas en media nos vindeiros 18 anos. E hai anos especialmente espectaculares. O alumnado que queira entrar na universidade no ano 2030, aí hai un salto en negativo de 1.335 nacementos. E os que vayan nacer ou entrar na universidade no ano 2035, é dicir, 18 anos para atrás, hubo un descenso de 1.885 nacementos. É dicir, vamos a pasar de 23.000 e pico nacementos hai 18 anos, aos nacementos que teremos dentro de 18 anos, que serán da orde de 13.000, unha perda do 43%, que me parece unha cousa que debemos ter toda a sociedade presente, non só as universidades, senón a nivel social. Eu creo que é un tema moi relevante.